Entre os episodios célebres do reinado de Afonso IV de Portugal, entre 1325 e 1357, foi a execución de Inés de Castro. O facto teve unha repercusión emocional duradoura e profunda, sendo orixen dunha das máis coñecidas e comoventes lendas da historia galego-portuguesa, que aínda hoxe tene con a memoria popular. Dona Inés Pérez de Castro era filla natural de Pedro Fernández de Castro e de Dulce Soares de Valadares. Ela facía parte dunha familia moito poderosa de ricos homens galegos e descendía, por vía bastarda, do rei Sancho IV de León e Castela, pois o pai dela era neto dese rei e foi un home do goberno de Afonso X da Galiza León, nono de Castela. A Casa de Castro pertence ao ramo que asume a representación da liñaxe após a extinción do ramo principal, originario de Castro Jeriz, próximo a Burgos, na primeira metade do século XII. Sobre o senearca da liñaxen, Fernando García de Ita, algúns senealoxistas achan que era fillo do rei Don García da Galiza e Portugal. O fundador do ramo galego dos Castros e Guterres Rodríguez de Castro, quen chegou a Galiza durante o reinado de Fernando I da Galiza León, fuxindo das brigas polo controlo da Corte Real de Castela no inicio do reinado de Afonso I de Castela, Afonso VIII segundo a historiografía española. Casado con Elvira Osorio, señora da Terra de Lemos, a partir de 1170 tenta reconstruir na Galiza todo o poder e influencia da Casa de Traba, emparentada coa muller dele. De facto, Elvira Osorio recebe en 1181 como herdade a Terra de Lemos por parte de Sancha Fernández de Traba, irmá de Teresa Fernández de Traba. Entre 1175 e 1180 Guterres Rodríguez de Castro e o alférez mor da coroa da Galiza León. O primoxénito dele, Fernando Guterres de Castro, 1180 e 1240, fez parte da corte do último rei da monarquía galega, Don Afonso VIII da Galiza León, sendo tenente das terras de Lemos, Toroño e da Limia, alférez mor da coroa e pertigueiro mor da terra de Santiago. Partidario da sucesión das lexítimas herdeiras, Dona Dulce da Galiza e Dona Sancha II de León, logo depois da crise sucesoria de 1230, acabou acatando a anexación da coroa da Galiza León á coroa de Castela. Outros irmãos dele integraron a corte de Afonso VIII da Galiza León, en cuanto o mordomado mor foi exercido por Álvaro Guterres de Castro, entre 1211 e 1213, e Pedro Guterres de Castro, 1213, ese ano García Guterres de Castro foi alférez mor do último rei galego. O segundo fillo, Álvaro Guterres de Castro, pasaría depois ao servizo da coroa de Castela. Os fillos de Fernando Guterres de Castro, André e Estevo Fernández de Castro, sucedérono consecutivamente na chefía da Casa de Castro. Ambos foron señores da terra de Lemos e Sarria, exercendo o posto de pertigueiro mor da terra de Santiago e de adiantado mor da Galiza, André entre 1263 e 1265 e Estevo entre 1271 e 1273. O adiantamento mor do reino da Galiza, implantado en 1263 polo rei Afonso X de León e Castela, é unha figura representativa do monarca no reino da Galiza. As súas funcións eran militares, podendo chamar as tropas dos condes e cabaleiros do reino, ben como facer xustiza por obra, isto é, non apenas executar sentenzas, mas xulgar e gobernar a Galiza en nome de el rei, celando pola manutenzón da orden pública. Coa asunción do adiantamento mor do reino da Galiza, os Castros comezan a exercer como auténticos vicerreis da Galiza. Fernando Rodríguez de Castro, entre 1280 e 1305, fillo de Estevo, sucesor na Casa de Castro, señor de Lemos e Sarria, de Cabreira e Ribeira, convertese a no pertegueiro mor da terra de Santiago, comendador da Igresa de Lugo e adiantado mor da Galiza. A pesar de casado con unha filla natural do rei Sancho IV, Isabel Pérez Ponce de León, e ser cuñado do rei castellano, en 1298 envólvese na revolta independentista do infante Don Xoán, rei da coroa da Galiza León entre 1296 e 1300, contra o rei Fernando IV de Castela, apoiando a constituición da Galiza como reino independente co apoio militar de Don Dinís de Portugal. Derrotada a revolta independentista galega, son confiscados os seus bens, falecendo en 17 de decembro de 1305 na defesa do seu señorío na terra de Lemos contra as forzas enviadas por Castela. A súa morte fez con que a súa viúva, Violante Sánchez de Castela, entregase ao fillo Pedro Fernández de Castro, aínda crianza, a un tutor, Lourenço Soares de Valadares, un grande amigo do rei Don Dinís. Por razóns que se pretendían coas rivalidades entre a nobreza e a coroa castellana, e a fin de garantir a seguranza do seu protexido, aquele nobre a quen fora confiada a tutela da crianza envioua para a corte portuguesa do rei Don Dinís, criándose co infante Don Afonso, futuro rei Don Afonso IV de Portugal. Así comezaron a establecerse os fortes lazos que irían perdurar pola vida adulta deste nobre galego. A identificación desta nobreza galego-portuguesa coa Galiza histórica, do Ortegalo do Ouro, fundamentase na riqueza da súa base territorial, na súa identidade cultural e lingüística,
nas súas opcións estratégicas na política peninsular e europea. Exercía como unha verdadeira clase dirixente autóctone, embora como unha clara vocación intervencionista tanto en Castela como en Portugal, monarquías ás que estaban ligados mesmo familiarmente. O deseño estratégico desta clase dirixente galega era lograr a unidade de Galiza e Portugal para logo conseguir unha unidade monárquica, só a figura dun mesmo rei pertencente á clase dirixente galego-portuguesa ou que compartise o seu deseño estratégico, con Castela, baixo hexemonía atlántica. Pedro Fernández de Castro terá casado dúas veces, na primeira desposou Beatriz, unha filla do infante portugués Don Afonso, irmão e rival do rei Don Dinís, e señor de Portalegre, Castelo de Vide, Marbao e Arronches, e da súa muller Violante Manuel, neta do rei Fernando IV de Castela. Sen descendencia do primeiro casamento, da segunda vez casou con Isabel Ponce de León, señora de Vilanova dos Infantes, Celanova, filla do fidalgo galego leonés Pedro Ponce de León e Sanchasil de Chacín, ligada ás liñaxes portuguesas dos Braganzóns e dos Baián. Deste casamento nasceron Fernando, en 1328, e Xoana Pérez de Castro, en 1340. Tanto nun caso como no outro, resultan claras as ligazóns a Portugal. Alén destes casamentos, Pedro Fernández de Castro, teve aínda a referida ligazón a Aldonza Soares de Valadares, filla do señor de Valadares e que fora o seu tutor e de quen teve dous fillos, Álvaro, en 1310, e Inés, en 1320. No ano 1320 regresa a Galiza, altura en que tería nascido na Limia Inés de Castro. A tradición popular sitúa o local de nascimento na Torre da Portela, na parroquia de San Xoán da Torre de Sinzo de Limia, fundamentalmente por dous motivos. Por unha parte, polos seus prosenitores, pois o castelo da Portela pertencía ao señorío de Lemos. Tamén é coñecido que a mai dela, da casa de Valadares, teve solar e asento na terra da Limia. Por outro lado, a única fortaleza e casa que permaneceu na terra da Limia ao longo dos séculos foi precisamente a da Portela, chegándose a identificación da casa de Lemos con esa fortaleza. Ao pouco de nascer ficou orfa de mai, polo que foi encamiñada pro castelo de Albuquerque, na Extremadura leonesa, para ser cuidada polos seus señores. O rei Don Dinís teve varios fillos bastardos e mostrou grande predilezón por Afonso Sánchez, chegando a nomealo mordomo mor do reino, o que orixinou unha ciumeira do infante Afonso, futuro rei Afonso IV, que provocou unha guerra civil que acabou coa vitoria do infante rebelde e a fuga de Afonso Sánchez para a Extremadura leonesa, onde casou coa dona do castelo de Albuquerque. A esta dona, Teresa Martins de Meneses, chamaba Inés de Castro Mai, porque foi ela quen a criou nos primeiros anos. Este casal tiña un fillo, Xoán Afonso de Albuquerque, nascido en 1304, polo que foi unha especie de irmão adotivo de Inés de Castro. En 1328, a idade de 8 anos, o parentesco do pai de Inés coa familia real castellana, faz posíbel que a menina fose trasladada pro castelo de Peñafiel, Valladolid, onde se converte en doncela da súa prima, Constanza Manuel. O pai de Constanza, Xoán Manuel, duque de Peñafiel, tutor do rei Afonso XI de Castela e León, casara a súa filla en 1325 co seu pupilo. Embora ratificada polas Cortes de Valladolid, a unión nunca se consumou. Interesado nunha alianza coa coroa portuguesa, Alfonso XI repudioa, e prendeua, desfacendo completamente o casamento en 1327 e casando no ano seguinte con María de Portugal, filla de Don Afonso IV de Portugal. Xoán Afonso de Albuquerque acompaña a súa prima, a filla de Afonso IV, na súa viaxen para casar en Castela. A pesar disto, o rei castellano inicia nesa altura unha ligazón con Leonor de Guzmán, o que contribuiría para que os familiares da súa barrega consigan unha boa posición. Fruto dese relacionamento nasceron 10 bastardos, entre os quais, Enrique, en 1333 ou 1334. Por enquanto, a partir de 1328, Pedro Fernández de Castro, pai de Dona Inés, na estrategia de Afonso XI de Castela e León de restablecimento do equilibrio interno no reino, é rehabilitado e recoñecido como lexítimo chefe da Casa de Castro. No esteio desta manobra, a ascensión de Pedro Fernández na corte castellana inicíase ao alcanzar o posto de pertigueiro mor da terra de Santiago en 1328, ben como o cargo de adiantado mor do reino da Galiza en 1331, como fora o seu pai. En 1332 participa en Burgos na cerimonia de armazón na cabalaría dos principais nobres perpetrada por Afonso XI. Os cabaleiros galegos acostados dos Castro pertencen ás liñaxes Mariño, Deza, Valadares, Cabreiros, Montenegro, Lago, Bolaño, Freire, Pardo, Somoza, Sarmento, Soutomaior e Balboa. Alén dos referidos, será aínda mordomo mor da corte e señor da terra de Lemos en 1332, ben como adiantado mor da fronteira da Andalucía, premio pola luta no cerco de Gibraltar en 1333.
Fincadas as bases dos castros na Galiza, convértese nun home en chave na corte real. Perante a falta de rebentos Afonso XI esteve prestes a se separar de María de Portugal, mas a 30 de agosto de 1334 nasce en Burgos o infante Don Pedro. Nesa altura Xoán Afonso de Albuquerque, o señor de Albuquerque, estaba na corte de Castela, onde era alférez mor, mordomo mor e chanceler mor do rei Afonso XI e, a partir de 1335, hallo do infante Don Pedro, isto é, o home en chave na preparación do herdeiro. Con todo, Afonso XI manteve a relación extraconsugal con Leonor de Guzmán, o que levou a xoven raíña consorte a regresar a Portugal, fixándose en Évora, onde se achaba a corte. Tal facto serou entre 1336 e 1337 un breve conflito entre Portugal e a coroa de Castela e León, pola honra da raíña portuguesa, co rei portugués a atacar as terras da Raya na Galiza e na Extremadura leonesa. O estreitamento das relacións de Afonso XI coa súa Barregán, para desgosto da raíña María, produzo descontentamento de Pedro Fernández de Castro e do señor de Albuquerque. Para alén do perigo que representaba a influencia dos infantes bastardos xunto a coroa de Castela, o posicionamento de crítica e desagrado destes ricos homens nesta cuestión débese tamén á proximidade que tiñan a Casa Real Portuguesa. Tal proximidade exixía que pusese en cobro as humillazóns infrinxidas por Afonso XI a súa esposa, filla do rei Afonso IV de Portugal, a quen Pedro Fernández de Castro e Xoán Afonso debían parte da súa criazón. Os Castro e Albuquerque cumpren, así, o seu papel de fiéis, non apenas do rei castellano, mas tamén do rei portugués, buscando conciliar intereses e fidelidades que en algúns momentos eran imposíveis. Destarte, na secuencia dese conflito, Pedro Fernández de Castro, que acababa de receber o adiantamento mor do reino de Murcia, négase a combater o rei portugués na Galiza. Por enquanto, foi combinado así o novo casamento de Constanza Manuel co infante Don Pedro de Portugal, irmão de María de Portugal e o seu primo afastado. O rei castellano consentiu o casamento por procurazón, sen permitir que Constanza saíse de Castela. A cerimonia teve lugar no convento de San Francisco de Évora, a 6 de febreiro de 1336. Porén, o rei Afonso XI non permite que a noiva saia de Castela. A resolución de reter Constanza piorou o conflito entre Portugal e a coroa de Castela e León, solucionado coa asinatura dunha paz en Sevilla en xullo de 1339. Nesa altura, Inés de Castro recebe a orden de acompañar a súa prima Constanza cara a Portugal. A lenda diz que antes de partir unha cigana leu a mao dela e, entre grandes solusos, terlle ía pedido que non partise, porque unha grande trasedia a esperaba. Acompañando a súa prima, dentro dunha grande comitiva comandada polo señor de Albuquerque, atravesa a fronteira para asistir ao casamento, realizado, coa presenza dos dous noivos, na sede de Lisboa, a 24 de agosto dese ano. Inés mantense nun segundo plano, sempre fiel a súa prima Constanza. Porén, ela era unha muller dunha beleza rara, chamada Colo de Garza, e dunha simpatía e bealdade que daban as vistas. Don Pedro apaixónase perdidamente pola dama de compañía galega, surxindo unha das grandes historias de amor chamais contadas. Esa situación de ter unha ligazón fora do matrimonio estaba inteiramente dentro da moral do tempo, pois non había ningunha censura. Cuando Constanza Manuel engravida pola primeira vez do seu primeiro fillo escolleu para madriña Inés de Castro e para padriño Diogo López Pacheco. Dicíase que tiña levado a Inés de Castro para que, a través de lazos de compadrío, o escrúpulo relixioso de don Pedro desatase a súa ligazón. Mas o infante don Luís faleceu unha semana após nascer, en febreiro de 1340, e dicíase que tiña morrido por un sacrilexio que Inés de Castro cometera durante a cerimonia de batismo. Mesmo así, Inés de Castro e o infante don Pedro eran primos entre sí. O rei Afonso XI, embora o abrigo do acordo de casamento pudese contar coa axuda recíproca de Afonso IV de Portugal no combate aos musulmanos, temeu que o seu sogro recusase a axuda debido a traizón para coa súa filla, nun momento en que o sultán de Marrocos se preparaba para invadir a Península Ibérica. Por iso enviou a súa propia esposa ir ter copa a Évora, a fin de solicitar a súa participación no conflito que se aviciñaba. María accedeu ao pedido e depois regresou á corte do rei castellano coa obrigazón de Afonso XI dar a súa muller o tratamento de honra que lle debía e o consecuente exilo da corte de Leonor de Guzmán. Desta feita, Afonso IV partiu para Castela a fin de combater os musulmanos. O confronto travouse nas marxens do río Salado, coa participación destacada das tropas portuguesas e de Pedro Fernández de Castro, en 29 de outubro de 1340, tendo os mouros sido completamente derrotados. Segundo a tradición, na batalla do Salado o chefe da casa de Castro tería arrebatado as esporas de ouro do sultán de Marrocos, Abu al-Hasan ben Uthman. O rei Afonso XI outorga en 1340 ao seu bastardo, Enrique, o condado galego non hereditario de Trastamara, cobizado por Pedro Fernández de Castro, o único título que lle faltaba para corporificar o poder e influencia da Casa de Traba na Galiza.
Destarte, este título galego converterse a no apelativo de Enrique o bastardo, asumindo o papel dos falsos tras Tamara. Desiludido, Pedro Fernández de Castro recebe a cidade de Ponferrada. En 1342 o pai de Inés de Castro, que recebeu o cognome de O da Guerra, participa no cerco de Alxeciras, cusas hostes receberon a compañía das do arcebispo de Santiago de Compostela. Será nese asedio que faleza en suño de 1343 por causa dun surto de peste. Co seu falecimento, Fernando Pérez de Castro, tamén coñecido de Fernando Rodríguez de Castro, asume a chefía da Casa de Castro a unha idade moito nova, pois mal contaba con 15 anos. En 1344 o rei don Afonso IV, sabedor da existencia dunha ligazón extraña, e odiando tudo cuanto tiña a ver con adulterio e bastardías, interveme e expulsa a Inés de Castro da corte, voltando pro castelo de Albuquerque, onde se criara de menina. Porén, os amantes continúan a súa correspondencia. En 1345 aparece as primeiras novas de Fernando de Castro a cabeza dos títulos e honras que ostentara o seu pai, sendo nomeado pertigueiro mor da terra de Santiago e ratificando uns privilexios reais do mosteiro de Sobrado. A 13 de novembro de 1345, Constanza Manuel falece, de desgosto coa traizón do marido, segundo o imaginario popular, depois de ter dado a luz o infante don Fernando a 31 de outubro. Non chegaría a ver o seu marido subir o trono portugués. Foi sepultada no convento de San Domingos en Santarém. Doravantes a nada pode obstaculizar o amor entre Inés e don Pedro. Viúvo, don Pedro, contra a vontade do pai, manda Inés regresar do exilio e uniuse a ela nunha relación marital. O infante escolle para viver con ela ao Pazo de Santa Clara, en Coimbra. La viveron os seus amores e tiveron varios fillos, o primeiro, don Afonso en 1346, que finou pouco depois. A situación provoca algún escándalo na corte e o desgosto pro rei Afonso IV, que intentou remediar a situación casando o seu fillo como unha dama de sangue real. Mas don Pedro rexeitou este proxecto, alegando sentir aínda moito a perda da súa muller re que non conseguía aínda pensar nun novo casamento. Por enquanto, entre 1347 e 1351, non se sabendo o certo o ano, tería nascido en Coimbra Beatriz. Logo vieron don Xoán, 1349, e don Dinís, 1354. Co nascimento do primeiro fillo varón comezaron a circular en boatos na corte de que os irmáos Castro conspiraban para asasinar o infante Fernando, lexítimo herdeiro, para o trono portugués pasar para don Xoán. Nas cortes de Castela celebradas en 1348 na cidade de Alcalá de Henares, Madrid, a representación e o voto do reino da Galiza é concedida á cidade de Zamora. Esas cortes irán marcar a hegemonía de Castela dentro da monarquía, outorgando ao monarca a primacía ao reino de Castela, seguida por Toledo, nas intitulacións reais e no uso da palabra nas cortes. A perda de representación da Galiza nas cortes é consecuencia da política castellana de favorecer os bispos galegos en contra dos direitos das vilas e cidades galegas. Destarte as cidades de Santiago de Compostela, Lugo, Ourense, Tui e Mondoñedo perderon a súa autonomía municipal ou ficaren soa autoridade dos respectivos bispos, os que pasaron todos os direitos que lles pertencían, entre os quais, a súa representación nas cortes do reino. A populación dos reinos da Galiza e Portugal diminui significativamente en resultado dos efeitos devastadores da primeira epidemia da peste negra, originaria do Extremo Oriente e transportada para Europa nas pulgas dos ratos e dos homens. En consecuencia, produce un fluxo de terras e direitos señoriais das maus de leigos, nobres ou plebeus, para pose de eclesiásticos contribuindo para a refeudalización da Galiza e Portugal. En 1349 celébranse na cidade de León cortes separadas da antiga coroa da Galiza León en que se trata a confirmación de foros e liberdades outorgadas por monarcas anteriores, asuntos fiscais e da xustiza. Esas cortes marcan o fin dunha época, pois, contrariamente ao comprometido no Tratado de Tercerías de 1230, doravante institucionalízase no Reino Unido de Castela, Galiza e León a celebración de cortes conxuntas, de facto. A partir dese ano nunca máis houve reunión das cortes separadas e as cidades castellanas foron o local preferente para a celebración das cortes. En marzo de 1350 fina o rei Afonso XI de Castela e León por causa dun surto de peste durante o cerco de Gibraltar. O seu fillo, de pouca idade, 15 anos, e saúde frágil, don Pedro I, convértese en rei da coroa de Castela e León. O señor de Albuquerque, home forte durante o reinado de Afonso XI, onde desempeñara altos cargos na corte real, tórnase o favorito do xoven rei e un dos máis influentes políticos, asumindo como chanceler mor da coroa de Castela e León e señor de Saldaña, Palencia. O Albuquerque aconsella ao novo rei prender os seus irmáos bastardos, Enrique e Fadrique, os quais, revoltados, son perdoados. En agosto de 1350 o rei don Pedro I de León e Castela adoece e os nobres que pugnaban polo poder comezan a se alinear cos seus posíbeis sucesores,
entre os quais o seu primo, o infante Fernando de Aragón e Castela, fillo de dona Leonor, raíña de Aragón Cataluña, e o mordomo More Alférez Mor, Soán Núñez de Lara III, señor de Vizcaya e descendente dos infantes de la Cerda. Porén, o rei recupérase, ordenando dar cabo do sitio de Gibraltar e asinar a paz cos musulmanos. A procesión de Albuquerque, amparada na privanza de que sempre gozou xunto a súa prima, a raíña dona María, permite que inicialmente busque impor o novo rei a necesidade de establecimento de vínculos matrimoniais co reino da França, a fin de buscar unha colocación vantaxosa para si e pro reino no contexto da Guerra dos Cenanos. Así sendo, nas Cortes des Valladolid de 1351 o señor de Albuquerque impón a alianza franco-castellana, concertándose o casamento do rei con unha princesa francesa. Ese ano o rei Pedro I nomeia a Fernando de Castro, irmão de Inés de Castro, como mordomo More Alférez Mor da Coroa de Castela e León. Segundo soan das regras, nos seus famosos discursos nas Cortes de Coimbra, en 1351 o rei don Afonso IV de Portugal tería escrito ao arcebispo de Braga, que se encontraba entón na corte do Papa, para que convencese o sumo pontífice a non conceder as dispensas necesarias pro casamento de don Pedro con Inés. Ora nesa carta unha alusón directa ás manobras de Soán Afonso de Albuquerque, algúns que son parentes do infante no segundo grau do parentesco, o de presente cometen non licita coisa comela. Coisa non licita significa cousa prohibida, cometer con significa propor a través de. E parentesco en segundo grau era entón considerado o existente entre Soán Afonso de Albuquerque e o infante don Pedro, que eran fillos de irmãos. Por presón da raíña Maie do señor de Albuquerque, somente a 3 de xuño de 1353 e que se celebra a boda real entre Pedro I de Castela e dona Branca de Borbón ou Navarra, apadriñada por Albuquerque e Leonor de Castela, raíña de Aragón Cataluña. Fernando de Castro aparece en Valladolid exercendo de testemuña no casamento. Durante un torneio celebrado na cerimonia o rei Pedro I tería tentado matar o nobre galego. Porén, 3 días máis tarde, o rei castellano abandona a esposa e volta coa súa amante María de Padilla. Será de referir que a Barregá servía na casa de Albuquerque a súa muller, Isabel de Meneses, onde o rei don Pedro a coñecera e se unira a ela por consello do propio Soán Afonso de Albuquerque. Presionado pola corte, houve unha reconciliación de breves días en Valladolid, mas o rei Pedro partiu de vez sen voltar a ver a esposa. O certo é que a causa da ruptura radical encóntrase na correspondencia entre o rei e o Papa Inocencio VI, en que este exhorta a Pedro a receber Branca como esposa o que o rei responde que certas confisóns dela o fixeron sentir enganado e que non podía continuar co matrimonio. Pedro I, enfurecido coa revelación de que o rei francés non posuía o capital necesario para pagar a dote, terse azangado e descarregado en Branca, simplesmente deixando aso. Alén diso, o rei castellano comezaba a considerar nesa altura unha aproximazón a Inglaterra. O repudio de don Pedro I a Branca de Borbón e a súa aproximazón do clan familiar da súa amante, será o estopín dunha nova crise que exixirá unha redefinición de fidelidades e unha consecuente instabilidade política. A posición de Albuquerque encóntrase ameazada por se teren deteriorado as súas relazóns co rei castellano. É por esta altura que perde o cargo de chanceler Mor, sendo mencionado pola última vez como tal en agosto de 1353. A 15 do mesmo mes, o rei substituía ao seu fillo, Martín Sil de Albuquerque, no adiantamento Mor de Murcia. O señor de Albuquerque virá a ter de se refuxiar nos seus dominios na Extremadura leonesa, após desconfiar de que o rei tencionaba tomar algunhas medidas contra sí. Depois de algunhas conversazóns, chegama un acordo transitorio de paz, coa condición de manter todas as súas posesións e poder pasar a Portugal cando ben entendese. Os homens próximos a Albuquerque na corte castellana son demitidos, para colocar no seu lugar os parentes da súa amante. Como seguranza dese acordo, o señor de Albuquerque entregaba ao rei, como refén, o seu único fillo, Martín Sil. Na secuencia destes acontecimentos Álvaro Pérez de Castro, con fortes ligazóns a coroa de Castela a través do señor de Albuquerque e a portuguesa a través da súa irmá Inés de Castro, é encarregado de levar o fillo de Albuquerque a Pedro I de Castela. É molmedo e avisado por María de Padilla de que se trataba dunha cilada. Consegue fuxir pro castelo de Castro Torafe, terra de Albuquerque, onde opón a par das intenzóns do rei castellano. Álvaro Pérez e Albuquerque procuran refusión á corte portuguesa de Afonso IV, onde nemos embaixadores castellanos conseguen obter a súa extradición. Por enquanto, no inverno de 1353 sursen boatos na corte portuguesa de que o infante don Pedro e Inés se tiñan casado secretamente en Braganza co bispo da Guarda presidindo a cerimonia. Na familia real un incidente deste tipo asumía graves implicacións políticas, pois alimentaba as esperanzas de sucesón ao trono dos fillos naturais de dona Inés. Sentíndose ameazados polos irmãos Castro, os fidalgos da corte portuguesa presionan ao rei don Afonso IV para afastar esta influencia do seu herdeiro. Na tentativa de saber a verdade,
o rei portugués ordenou a dous conselleiros que disesen a don Pedro que ele se podía casar libremente cominese así o pretendese. Porén, o infante percebeu que se trataba dunha cilada e retorquiu que non pensaba casarse nunca coa súa amante. Nos finais de 1353 o rei Pedro I de Castela e León, tal vez contando desarmar unha eventual intervención portuguesa chamando os castros pro seu partido, inicia negociazóns matrimoniais con Xoana de Castro, irmá de Fernando de Castro. A súa amante, María de Padilla, ameaza con recluirse no convento de Santa Clara de Astudillo, Palencia. En febreiro de 1354, Pedro I de Castela, aínda casado con Branca de Borbón, mas coa declaración de nulidade outorgada ad hoc polos bispos de Ávila e Salamanca, casa na igresa de San Martín de Cuéllar, Segovia, con Xoana de Castro, filla lexítima de Pedro Fernández de Castro e meia irmá de Inés de Castro. Porén, segundo a tradición popular no día seguinte de consumado o matrimonio, o rei repudía a consorte, entregándolle o señorío de Dueñas, Palencia, onde irá morar sen deixar nunca de se intitular raíña de Castela e León. Confiante nos apoios que tiña a súa volta e no isolamento do seu antigo allo, en marzo de 1354 Pedro I resolve entrar en guerra aberta con Albuquerque. Así sendo, o rei castellano cerca o castelo de Medellín que, por imposibilidade de socorrer, o señor de Albuquerque manda non resistir. O monarca acaba por mandar derrubalo, liderando enseguida as tropas contra o castelo de Albuquerque que, polas súas características nen chega a tentar tomar, e asedía, sen suceso, o castelo de la Codosera, antes de partir e deixar por fronteiros naquela rexión os seus mellos irmáos, Enrique e Fadrique. A situación altérase totalmente cuando, sorprendentemente e por iniciativa dos mello irmáos de Pedro I de Castela, se inician conversazóns entre estes e Xoán Afonso de Albuquerque, precisamente a quen aqueles tiñan ficado de combater na fronteira castellana. As entrevistas entre as dúas partes evoluíron de forma auspiciosa para ambos, na medida en que todos eles defendían unha virá senda política castellana, facendo con que a administración do reino voltase as maus da alta nobreza. Depois de todos concertados, os revoltosos seguen pro castelo de Albuquerque, a partir donde planean a estrategia contra o rei castellano e estragan toda a terra de Badallouce e ocupan Cidade Rodrigo. A nozón de que se preparaban para, irremediablemente, romper relazóns co monarca castellano falos colocar a hipótese, sestada por Albuquerque e os infantes bastardos de Castela, de substituizón do rei, vendo no infante don Pedro de Portugal un bon candidato. Na secuencia desta revolta, Álvaro Pérez de Castro é o encargado de ofrecer a coroa de Castela e León ao infante don Pedro de Portugal. A proposta favorecía a causa de Albuquerque, pois permitiría obter o apoio militar que carecían, mas tamén a causa persoal de Álvaro Pérez de Castro. O infante don Pedro, herdeiro da coroa de Portugal, aceita e reclama o trono de Castela, alegando ser neto lexítimo de Sancho IV. Porén, ato continuou a instancias de Afonso IV, que rexeita envolverse nunha revolta nun país estranxeiro, proíbe ao fillo aceitar a proposta e meterse na guerra de Castela. O rei Afonso IV non apenas rexeita envolverse nun conflito alleio, mas tamén detesta o carácter nobiliárquico da revolta contra don Pedro I de Castela e León, un rei apoiado polas forzas populares das vilas e cidades. Ao contrario do seu mello irmão, Fernando de Castro asume unha postura de excitazón neste episodio das desavezas de don Pedro I de Castela e Albuquerque. Mantense sen cualquier partidarización, acantonado nos seus dominios da Galiza, aguardando unha definición das posizóns. Reazón natural dun magnate do porte de Fernando de Castro, herdeiro dunha liñase en que tiña moito a perder no caso de facer a opción polo lado errado, o contrario de Álvaro Pérez de Castro, que como fillo bastardo nada tiña a perder e que debía mesmo conquistar, a través das súas vinculacións persoais, meios de ascensón que o seu nascimento a partida lle vetaba. Alén disto, débese lembrar que Albuquerque fora un concorrente a privanza resia do seu pai, Pedro Fernández de Castro, e que por tanto, a ascensón do rival do seu pai ofuscaría a súa propia ascensón. Embora se asegure que Pedro I non voltou ver Xoana de Castro, non debeu ter estado tan pouco tempo con ela, xa que o rei castellano foi seriamente amoestado polo Papa, chegando a excomuñón. Para alén diso, existe a hipótese de que o rei tería sido dese xeito o tomar coñecimento do envolvimento de Álvaro Pérez de Castro na nova liga de nobres que o señor de Albuquerque estaba a organizar contra ele. En resposta a aquela revolta nobiliárquica, don Pedro I encamiñase pra terra de Campos, determinado en atacar os castelos da rexión que pertencían a Isabel de Meneses, muller do Albuquerque. En suyo de 1354 asedía Montealegre, onde ela se encontraba e que consegue resistir, tomando as prazas de Ampudia, Villalba de los Alcores, Cea e Grajal. A pesar da réplica decidida do rei, os revoltados conseguen atrair pro seu lado bastantes aliados, isolando cada vez máis o rei. Moitos nobres deixan o partido do monarca e dirixense para Montealegre. Entre eles están os infantes de Aragón, Fernando e Xoán,
Até aí unes dos principais apoyantes do rei. O repudio de Xoana de Castro provoca que o irmão dela, Fernando de Castro, logo de asumir unha postura de neutralidade, se una aos revoltosos. O partido dos falsos Trastamara acolle o novo aliado, xa que tiña nome, importantes riquezas e o reino da Galiza seguilo ía sen dificultades no seu combate a Pedro I. Alias, tiña merecida fama de excelente combatente. Durante a sedición Fernando de Castro atravesa a fronteira con Portugal establecéndose en Monsao. Nos sucesivos 9 días pasaría a raya pra Galiza e en cartorio tería feito pública a súa desvinculación do rei de Castela polas afrontas contra a súa honra. No inicio de agosto Fernando de Castro, Xoán Afonso de Albuquerque e Enrique o Bastardo, partem armados decididos a aposarse do poder. A pesar de ser cercado en Tordesillas por unha hoste de 6.000 cabaleiros e peóns e da queda de Medina del Campo, Pedro I recúsase a aceitar as exixencias de afastar os membros da nova nobreza dos lugares de poder e a súa substituizón polos representantes das vellas familias. Cuando todo parecía correr ben a Federación Nobiliárquica, o señor de Albuquerque, líder do movimento, falece en Medina del Campo a 28 de setembro de 1354. Segundo algúns rumores, tería sido envenenado por un físico ao mando do monarca. A morte do Albuquerque non era importante apenas polo poder que ele dispuña, mas, sobre todo porque o movimento carecía de unidade. Até aí, Albuquerque fora a súa figura aglutinadora, que polo seu pasado político era aceite como cabeza da rebelión. Unha rebelión que se encontraba agora, coa súa morte, nunha situación de hesitazón, desposada do único individuo susceptíbel de ser recoñecido por todos como o líder. A solución inmediata para que as rivalidades non desmantelasen a coaligazón, que acontecería inevitablemente caso tivesen de ele ser un chefe, foi tan simples como bizarra, manter como líder dun ponto de vista simbólico o falecido Albuquerque. Así sendo, os nobres aliados deciden que até que as súas reclamazóns fosen atendidas polo rei, o cadáver do Albuquerque sería mantido insepulto e acompañaría ao exército. Non mo podía facer o seu fillo, Martín Sil, porque era refén do rei. A coaligazón convoca ao rei para celebrar unha entrevista en Tejadillo, poboazón próxima de Toro, Zamora. O rei, isolado, asiste ao conclave en que os revoltados exixen que deixase a súa barregá e estivese coa súa muller lexítima, Branca de Borbón, o que significaba prescindir como privados dos parentes de Padilla. Nesas circunstancias, o rei faz algunhas concesóns, mas non aceita logo as imposizóns da nobreza, adiando ao máximo facer cedencias. Contrariados, os revoltados entran en Toro, onde se achaba a raíña Mai, Dona María, mandando pegar na raíña Leonor, a Dona Juana, muller de Enrique e a Isabel de Meneses, viúva do señor de Albuquerque. En conluio cos revoltados, Dona María encamiña unha carta ao fillo solicitando que viese para arranxar o conflito. Por enquanto, Enrique o Bastardo, chega até Toledo, cidade que se revoltara en favor de Dona Branca, a fin de aposarse da sudiaría principal, fortemente protexida por murallas. Como primeiro paso, as hostes do falso Trastamara asaltam a sudiaría pequena, que non contaba con defesas, degolando 1.200 xudeus, incluindo inocentes mulleres e crianzas. Como efeito, o bastardo castellano utilizou o antisemitismo para combater o lexítimo rei, na convizón de que podía resultar un instrumento privilexiado para captar as vontades populares que carecía. Durante o pogromo as forzas do bastardo conseguen aposarse dos bens reais e dos do tesoureiro, o xudeu Samuel Alevi, que guardaba no seu palacio o tesouro do reino desde o seu nomeamento en 1351. A pesar das recomendazóns dos seus conselleiros, o rei castellano acode a Toro para pedir a devolución dos seus bens acompañado polo seu tesoureiro Samuel Alevi. En Toro o rei é feito prisioneiro polos revoltados, que conseguen isolar completamente Pedro I, rodeando o de guardiáns, conseguindo que non fose dono da súa vontade. A única liberdade permitida era a de saír de cazada numas condizóns de controlo absoluto humillantes. Co rei manietado, os revoltados conseguen o afastamento dos seus oficiais, repartindo entre sí os cargos da Casa Real. En cuanto Fadrique pasaba a ser o camareiro mor, Fernando de Aragón era nomeado chanceler mor, Xoán de Aragón recibía a alferesía mor e Fernando de Castro tornábase mordomo mor, o posto que satiña na corte. Cos Padilla e amigos afastados das esferas de poder, o señor de Albuquerque tiña terminado, depois de morto, aquilo que se propusera, sendo transportado pro mosteiro de Santa María de la Espina, Valladolid, onde sería enterrado. Porén, nun día de decembro e grazas á intervenzón de Samuel Alevi, que consegue subornar os guardiáns, durante unha cazada, o rei consegue escapar de Toro para Segovia, preparado para recuperar a súa plena autoridade. Alén diso, con expertas argucias, o tesoureiro causa a división entre os consurados. Estando en Segovia escreveu pra súa mai e os outros nobres, insistindo en que devolvésemos elos de chancelaría confiscados. Ele tamén comezou a cancelar todas as concesóns extraídas deles o coazón durante súa prisón.
O desastre do cerco de Toro promove a desintegración da coalizón nobiliárquica dos revoltosos e obriga a unha revisión de posicións. Temerosos da vinganza, unha parcela aderiu inmediatamente e o monarca lexítimo a troco de doazóns de terras en Castela, entre os quais os infantes de Aragón e Juan de la Cerda. Outros abandonan Toro, Fadrique retirouse para Talavera, Tello para Vizcaya e Fernando de Castro para Galiza. Só ficaron en Toro Enrique o Bastardo e a raíña Mai. Antes de regresar a Galiza, Fernando de Castro casou con Xoana Afonso, filla do rei Afonso XI e da súa barregal Leonor de Guzmán e, por tanto, irmá de Enrique o Bastardo. O señor de Castro sentía desde había tempo unha grande paixón por esa muller. Por enquanto, nos finais de 1354 a corte portuguesa observa con inquietación o envolvimento do partido de Albuquerque na Guerra Civil Castellana. Así sendo, os conselleiros reais alertan da influencia de Inés de Castro no herdeiro da coroa portuguesa. En primeiro lugar, as razóns de sentido de Estado aconsellan quebrar as ligazóns de Inés de Castro cos revoltados castellanos, pois a guerra civil en Castela podía refletir en Portugal, ameazando non apenas a paz, mas a independencia de Portugal. En segundo lugar a ameaza que os infantes bastardos, nascidos da ligazón entre Inés de Castro e o infante Don Pedro, representaban pro único herdeiro lexítimo da coroa portuguesa, o infante Don Fernando. O rei Don Afonso IV combatera con todas as súas forzas o seu medio irmão, o infante Don Afonso Sánchez, e quería preservar o seu neto. En terceiro lugar, a influencia que exercían no infante Don Pedro os irmãos de Inés de Castro, homens extremadamente poderosos. Segundo a crónica de Fernán López, durante ese período, o infante Don Pedro comezou a dar aos irmãos de Inés, exilados da corte castellana, posizóns importantes en Portugal e eles se tornaron os conselleiros máis próximos do herdeiro. Alén diso, a ligazón da corte portuguesa coa casa de Castro podía vir ser un modo de retomar a cuestión galega. Como feito, o proxecto político dos Castro abrigaba a idea de a Galiza voltar a ser independente de Castela ou de ser anexada por Portugal. Ese proxecto, apoiado outrora polo seu antecesor, o rei Don Dinís, era agora rexeitado por Don Afonso IV. Nunha altura de equilibrio político instábel no cuadro dunha Europa asolada pola Guerra dos Cenanos, esa hipótese podía resultar moito problemática para Portugal. Na realidade, os alertas sobre Inés de Castro, obxectivaban afastar da influencia rexia a poderosa liñase dos Castro galegos, que ofuscaría cualquier iniciativa de prosezón das outras liñases xunto ao rei, inclusivamente a dos tres principais conselleiros, Diogo López Pacheco, Álvaro González, Meriño Mor, e Pero Coello, moito ociosos da defesa do espazo de proximidade á coroa que conquistaron. Se xa como for, o rei Don Afonso IV de Portugal considera insustentável a situación e, en decembro de 1354, reunido o seu consello no Pazo de Montemoro Vello, decide atender as recomendazóns dos conselleiros que peden o afastamento sumario de Inés de Castro da corte rexia, acordando que a fidalga galega debía ser executada. En xaneiro de 1355 Inés de Castro estaba nos Pazos de Santa Clara cos seus fillos e Don Pedro estaba ausente, pois saíra para unha cazada. No día 7 de xaneiro foi avisado Don Afonso IV en Montemoro Vello que a amante do seu fillo estaba sosiña en Coimbra. O rei saíu con Pedro Coello, Álvaro González, Diogo Pacheco e o Carrasco. Pola verdade dos factos parece que ao chegar, Don Afonso IV apiedouse de Inés de Castro o vela cos seus netos, tendo dito aos seus conselleiros que fixesen o que quisesen, estando disposto a perdoar todo e dar outra saída ao problema e non matala. Parece que inclusivamente Diogo López Pacheco faría coro con ele, mas os outros dous, González e Coello eran radicais na súa determinación de cortar o mal polo raíz e executala, sendo degoladas en piedade ese día no Pazo da Quinta das Lágrimas. Segundo a lenda, as lágrimas derramadas polo infante Don Pedro no río Mondego pola morte de Inés terían criado a fonte das lágrimas da Quinta das Lágrimas, e algunhas algas avermelladas que ali crescen serían o seu sangue derramado. O infante non acatou a xustiza mandada facer polo rei e declarouse en revolta para vingar a morte da súa amada. Durante meses, Portugal foi asolado polas tropas do infante, formadas sobre todo de nobres portugueses e Álvaro Pérez de Castro, que nesa altura se establece definitivamente en Portugal. Porén, Fernando de Castro non se moviliza para intervir contra o rei portugués Afonso IV. Chegaron a cercar o porto durante 2 semanas, cobizosos das riquezas dos moradores, mas estes defendéranse colmatando as brechas das murallas cos pendóns das naus que estaban ancoradas no Douro. O extraño pormenor, revelado polo libro das liñaxes do conde Don Pedro, parece mostrar a adhesón das forzas populares a causa do rei e a súa exigencia no sentido do restablecimento da paz. Opuséranse a ele a raíña Dona Beatriz e o arcebispo de Braga, que fixeron parar o infante en Marco de Canavese se propor a paz. En agosto de 1355 prodúcese o acordo de paz entre Don Afonso IV e o infante Don Pedro, fortalecido como herdeiro ao trono. Segundo as cláusulas do acordo, o príncipe, contrariado,
dispúñase a esquecer o acontecido e a perdoar os autores do asasinato, xurando que nunca se vingaría dos tres intervenientes na morte de Inés. Pola súa vez, o rei perdoaba a todos os que participaron na revolta. O seu fillo pasaría a exercer a xurisdición no reino a través dos seus ouvidores, en nome do monarca. Porén, o rei Afonso IV mandou homiciar a Castela os asasinos de Inés de Castro. Entretanto, Xoana de Castro, meia irmá de Inés, dea a luz o primeiro varón do rei, Xoán de Castela e Castro, que será considerado ilexítimo o non aceitarse como válido o casamento dos seus prosenitores. En cuanto en Portugal alastraba a revolta do infante Dom Pedro, nos primeiros días de xaneiro de 1355, na coroa de Castela e León o rei Dom Pedro I mudábase para Burgos, onde convoca unhas cortes a fin de angariar os fundos para perseguir os seus oponentes fracasados. A reunión produz os resultados esperados, fortalecéndose a posición do rei. En outubro os partidarios do falso Trastamara son derrotados en Toledo polas forzas de Dom Pedro I de Castela e León. O rei outorga o perdón aos viciños sublevados contra ele, excluindo os que participaron no asalto a Sudiaría, logrando controlar de novo a cidade. En 26 de xaneiro de 1356 o rei Dom Pedro I de Castela e León apreséntase cun exército na Alcázoba de Toro, onde está refuxiada a súa mai, María de Portugal, que apoia a revolta da nobreza, mandando matar todos os cabaleiros que con ela estaban, mas non a ela, que fose a corte portuguesa en Évora. Durante o ano 1356 en varias rexións da Galiza e Portugal voltan a facerse sentir os efeitos dun novo surto da epidemia de peste negra. Ese ano o infante Dom Pedro ten unha ligazón con Teresa Lourenzo, outra fidalga galega. A 11 de abril de 1357 nace en Lisboa o infante Don Xoán, fillo bastardo desa ligazón e futuro monarca Don Xoán I de Portugal. De menino e entregue o cuidado do burgués Lourenzo Praza de Lisboa. En 28 de maio de 1357, a idade de 66 anos, falece en Lisboa o rei Don Afonso IV. Incompatibilizado co fillo, o sentir a morte de perto pediu que o fose visitar pra ter a conversa que ele tivera con Don Dinís, mas Don Pedro non ligou. Durante a súa vida fora un homén marcado pola vida amorosa do seu pai, o rei Don Dinís, non permitindo nunca, no afán de preservar a familia, nem adulterios nen ligazóns extrañas nen bastardías. A idade de 37 anos o infante Dom Pedro é proclamado rei de Portugal, asumindo como Dom Pedro I de Portugal. No ano seguinte establece un tratado de paz e cooperación con Castela, acordándose o casamento do infante Don Fernando de Portugal con Dona Beatriz de Castela e dos fillos de Inés de Castro, Xoán e Dinís, coas infantas castellanas Constanza e Isabel. Embora este tratado rompía a alianza con Aragón, secretamente establecía negociacións con este reino para ser medianeiro no conflito entre Aragón e Castela. A pesar de haber poucas noticias sobre Fernando de Castro entre 1357 e 1366, existe a hipótese de que o seu casamento con Xoana Afonso, irmá de Enrique o Bastardo, tivese quebrado, quer por razóns de consanguinidade, quer por ter retomado o partido do rei Dom Pedro I de Castela. Porén, dese relacionamento nasceron dous rebentos, Pedro e Guterre de Castro. Desta evolución dos acontecimentos a partir do ano 1358 irá emerxer novamente a figura de Fernando de Castro como privado por excelencia do rei castellano, na esteira de comportamento do seu pai, Pedro Fernández de Castro. En setembro de 1359 Fernando de Castro aparece ao mando da guarnizón de Almazán e Gómara. As tropas de Enrique o Bastardo invadiron nesa altura Castela co apoio de nobres rebeldes e de cabaleiros aragoneses. Na secuencia dese confronto, o exército legitimista castellano sofre un durísimo descalabro na batalla de Arabiana, nas ladeiras do Moncayo, Aragón, véndose Fernando de Castro obrigado a fuxirse en evitar a morte do seu alférez mor, Gonzalo Sánchez de Ulloa. En 1360 en cuanto Fernando de Castro recebe o título de alférez mor das terras de Sarria, San Xián e Outeiro de Rei, o seu medio irmão, Álvaro Pérez de Castro asume a iniciativa de perseguir os asasinos da súa irmá. Así sendo, nesa altura o rei Dom Pedro I de Portugal establece un pacto con Pedro I de Castela para a extradición dos asasinos de Inés de Castro. A troca de exilados castellanos, Castela entregaría a Álvaro González e Pero Coello. Diogo López Pacheco, alertado, consegue fuxir e refuxiarse na corte de Aragón e depois en Aviñón, onde se aproxima do partido do falso Trastamara. Pedro I foi receber os presos en Santarém, consumando a súa vinganza. Alí son torturados e, en cuanto o rei santaba, ordena aos carrascos que arrancásemos couras o uns dos asasinos, o de Pero Coello polo peito e o de Álvaro González polas costas. Contrariamente á tradición popular, parece que non foi verdade que tivese mordido o corazón dos carrascos. Logo a seguir, a 12 de suño de 1360, o rei Dom Pedro I de Portugal, na declaración de Cantañede, proclama Dona Inés de Castro como raíña lexítima,
o xurar pública e formalmente que chegara a casar secretamente con ela no inverno de 1354. O rei mandou publicar as atas do casamento lexitimándoa como raíña de Portugal e os fillos que tivera con ela como infantes de Portugal. A declaración é confirmada en Coimbra a 18 de suño do mesmo ano, pola notificación de Xoán Afonso, conde de Barcelos, a prelados, fidalgos e pobo, nos pazos da escola de Coimbra. Foron testemuñas Estebao Lobato, o seu criado, e o obispo Sil da Guarda. Pola mesma ocasión, o rei don Pedro I mandou construir os monumentais túmulos de Alcobasa, que son os máis notáveis exemplares de arte tumular existentes en Portugal. En frente do túmulo dela está o de don Pedro, que ten grabado na pedra unha especie de sura de amor pra eternidade, até o fin do mundo. Logo que ficou concluído o que se destinaba a dona Inés de Castro, onde a estatua xacente a representa coroada de raíña, realizouse a trasladazón desde Coimbra. O cadáver da raíña morta foi exhumado da súa sepultura en Santa Clara de Coimbra e conducido até Alcobasa, por entre un corteso de filas de archotes, numas grandiosas e extraordinarias pompas fúnebres. A xente mesmo é obrigada a saír o paso da comitiva fúnebre, encabezada polo propio rei, para render homenaxe a dona Inés de Castro. Embora o pacto con Pedro I de Castela e León o obrigaba a intervir na Guerra Civil Castellana, Pedro I de Portugal evitou envolverse, mantendo unha neutralidade inabalável até o fin do seu reinado. En 1363, a idade de 6 anos, don Xoán, fillo bastardo de Pedro I de Portugal, e investido polo propio rei no cargo de mestre da Orden de Avís, unha das principais ordens relixios ou militares existentes en Portugal. A súa preparación como cabaleiro sería realizada por Nuno Freire de Andrade, outro galego influente na corte e que era mestre da Orden do Cristo, e quen axudou a que fose eleito como mestre da Orden de Avís. Don Xoán de Avís é un representante típico da categoría dos fillos segundos, segmento da nobreza que se vía afastado da pose dos bens e direitos señoriais debido ao facto de os mesmos seren quase exclusivamente herdados polo primeiro fillo varón de cada familia. Nunha manobra de envolvimento da Guerra Civil Castellana nun contexto máis amplo da Guerra dos Cenanos, en cuanto don Pedro I de Castela busca o apoio da Inglaterra, o falso Trastamara, procura o da França. En marzo de 1366 desátase a Guerra Civil de Castela entre os dous partidos. Co apoio dun grande exército reunindo as forzas dunha parcela da nobreza castellana, de Aragón, da França e do Papado, as hostes do bastardo invaden Castela. Logo dunha guerra relámpago no reino de Navarra, o falso Trastamara proclámase rei de Castela a 16 de marzo en Calahorra, La Rioja, ratificado coa súa coroazón, a 5 de abril, no Mosteiro de las Huelgas, Burgos. Após o episodio da coroazón de Enrique o Bastardo como rei, na súa retirada, don Pedro I de Castela fose inicialmente de Burgos para Toledo, instalándose algún tempo en Sevilla. Mas, véndose cada vez máis isolado, ruma para Galiza, reino onde conta co apoio macizo da Casa de Castro. Porén, para chegar ao refuxio galego, precisa atravesar Portugal, véndose na inminencia de buscar, aínda que en van, o apoio do seu tío, Pedro I de Portugal, exixindo, na camiñada a Galiza, escolta no territorio portugués. A alegazón utilizada para este pedido era de que o rei castellano destronado temía a posíbel hostilidade do entón infante don Fernando, lexítimo herdeiro da coroa portuguesa. Isto débese ao facto de, por un lado, don Fernando ser descendente lexítimo do ramo dos Manueis de Castela, en cuanto fillo de Constanza Manuel e sobriño e Juana Manuel, esposa de Enrique o Bastardo. Por outro lado, tamén é descendente lexítimo do ramo de Sancho IV, en cuanto neto de dona Beatriz, irmá de Fernando IV de León e Castela, casada con Afonso IV de Portugal. Así, o infante don Fernando, dadas as estreitas ligazóns das casas reais portuguesa e castellana, podería alimentar lexítimas pretensóns ao trono castellano. Na secuencia destes acontecimentos Álvaro Pérez de Castro será incumbido da tarefa de escoltar don Pedro I de Castela, xuntamente co seu primo, Xoán Afonso Teles. A escolta acaba por deixar o rei castellano en Lamego, xustificada no temor da reazón de don Fernando. Ao entrar na Galiza, en xuño de 1366, don Pedro I de Castela estreitará aínda máis os lazos de fidelidade con Fernando de Castro. As 3 primeiras semanas alóxase no castelo de Monterrey, fortaleza onde Fernando de Castro convoca toda a nobreza galega para discutir a resposta. O conclave reúne os bultos do partido petrista, entre os quais Xoán Fernández Andeiro, Mem Rodríguez de Seabra, Gómez Gallinato e Fernán Pérez de Zados Churruchao. Tamén asiste o arcebispo de Compostela, Suero Gómez de Toledo, sobre quen paira a suspeita de ser espión de Enrique o Bastardo. O prelado, de orixen castellana, mesmo chegar a mandar asasinar un cabaleiro da casa deza que o acusara de simpatizar cos falsos Trastamaras. O arcebispo, ciente da raiva dos Churruchao, apreséntase en Monterrey escoltado por un numeroso contingente. O plano da nobreza galega legitimista é atacar cun exército as tropas inimigas en Zamora.
En cuanto esta alternativa conta co apoio do mestre da Orden de Alcántara e de Fernando de Castro, o chanceler rexio, Mateo Fernández, dubida da súa viabilidade. Se xa como for, o rei non se atreve a tomar unha decisión, escollendo aferrarse a unha axuda inglesa. Días depois se abatido na cidade de Compostela o arcebispo, se callar por ordens de don Pedro I de Castela, mas non se descarta que a orden tivese saído de Enrique o Bastardo para desacreditar máis unha vez a legitimidade do rei. En cuanto isto, Álvaro Pérez de Castro, que voltara a Galiza en visita, ao saber a noticia da morte do arcebispo, retorna a Portugal, temeroso do rei castellano. A pesar disto, os dous irmáos non estaban en campos opostos, apenas buscaban cada unha súa vía de establecimento específico, a cual variaba en función das distintas condizóns de nascimento, de ascensión sociopolítica e de establecimento patrimonial. O rei don Pedro I de Castela é cada vez máis dependente de Fernando de Castro. Así sendo, a 27 de suño Fernando de Castro recebe o título de conde de Trastamara, Lemos e Sarria, até entón usufruído por Enrique o Bastardo, e nomeado nos postos de Resente, mordomo more adiantado morda Galiza e León. En suyo, pegando nos cofres reais, don Pedro I de Castela embarca no porto da Coruña, acompañado polas súas fillas, rumo a Bayona, País Vasco, onde o espera Eduardo, o príncipe negro, príncipe de Gales e da Aquitania, da que faz parte a Gascoña. En agosto Fernando de Castro inicia unha campaña militar contra os partidarios galegos de Enrique o Bastardo, os quais depresa receben axuda dele a cabeza dun exército. As forzas do infante Bastardo toman grande parte da Galiza, obrigando a Fernando de Castro e os seus a refuxiarse atrás das murallas de Lugo. En setembro as forzas de Fernán Pérez de Andrade, nobre galego parcial do Bastardo, inicia o cerco de Lugo. No día 17 de setembro, durante unha visita a Compostela, Enrique o Bastardo suborna aos clérigos con 10.000 maravedís anuais. Entretanto, a 27 de setembro don Pedro I de Castela asina o Tratado de Bordeus cos reis de Navarra e a Inglaterra, a troco de terras recebería a necesaria axuda militar para poder recuperar o poder. No mes de outubro, perante a imposibilidade de vencer as forzas de Fernando de Castro, Enrique o Bastardo convence o nobre galego da conveniencia de aderir a súa bandeira. A pesar de recusar inicialmente a proposta, finalmente chegama a un acordo segundo o cual Enrique ofrece a posibilidade de se render, sempre e cuando, antes do día de Pascoa de Resurreición de 1367, 18 de abril, o rei don Pedro I non acudise no seu auxilio, garantindo que, se aceitase a súa vasalase, respeitaría os títulos e privilexios concedidos polo seu meio irmão. Por outro lado, Fernando de Castro comprometíase tamén a non atentar contra Enrique o Bastardo e os seus parciais en cuanto o prazo pactuado permanecese visente. En novembro Enrique o Bastardo abandona o reino da Galiza rumo a Burgos, deixando o mando dos seus parciais o prior da Orden de San Xoán do Hospital de Xerusalén, Gómez Pérez de Porres. Porén, perante a chegada dun poderoso exército aliado, Fernando de Castro rompe o pacto trabado con Enrique e lanza unha racia contra os trastamaristas galegos. En pouco tempo as forzas dele apósanse da Galiza inteira, salvo as vilas de Padrón, Allariz e Monterrey. Inúmeras fortificazóns e enclaves estratégicos rendense sem a presentar batalla, tal como é o caso de Xoán Pérez de Novoa, que entrega a Ponte de Ourense. Co reino da Galiza só o seu controlo, as forzas de Fernando de Castro encamiñanse para Zamora, conseguindo submeter todos os territorios do reino de León, nomeadamente as áreas de León e Astorga. A 8 de novembro de 1366, Álvaro Pérez de Castro é beneficiado en Portugal cos bens da aboenga do infante Afonso Sánchez, pai de Xoán Afonso de Albuquerque, visto que o único fillo lexítimo deste, Martín Sil, fora asasinado. A 18 de xaneiro de 1367, a idade de 46 anos, falece o rei Pedro I de Portugal en Estremoz, sendo sepultado no mosteiro de Santa María de Alcobasa, frente a frente ao túmulo de Dona Inés. Após a morte de seu pai, o infante Fernando tórnase rei con 21 anos, asumindo como Fernando I de Portugal. Herdou un reino en paz e co erario público cheio. A beira da morte, don Pedro I de Portugal tería atestado a inocencia de Diogo López Pacheco, un dos responsáveis pola morte de Inés de Castro que conseguirá escapar. En marzo de 1367 Diogo López Pacheco, apoiante de Enrique o Bastardo de Castela, retorna ao reino portugués, na condición de procurador do seu candidato ao trono castellano. Porén, a 3 de abril, a causa dos falsos Trastamara sofre unha dura derrota na batalla de Nájera, La Rioja, frente ás forzas de don Pedro I de Castela comandadas por Fernando de Castro e os seus aliados ingleses. Neste momento Diogo López Pacheco retorna ao reino portugués, sendo entón reinvestido na súa honra e bens. Don Pedro I reinou durante 10 anos, sendo tan popular o ponto de Fernán López escrever que tais 10 anos nunca houve en Portugal como estis que reinara el rei don Pedro. O seu reinado foi o único no século XIV sen guerra e marcado con prosperidade financeira,
daí ficar na memoria como un bon reinado. Para Fernán López foi o avó da dinastía de Avís. Estes factos, o desvarío amoroso dele, o conflito co rei don Afonso IV, a imolazón de Inés a razón política, a solidariedade dunha grande parte da nobreza, a guerra civil, a ferocidade da vinganza, a pompa da trasladazón, a propia grandeza e valor artístico dos túmulos, ficeron nascer unha lenda de orixén probablemente erudita, mas que non tardou a pasar ás camadas populares. Nesa lenda incluíanse pormenores en cualquier fundamento, como o da coroazón e do beisamao do cadáver. Ficaron célebres as comovidas estrofes dos Lusíadas, que contribuíron moito para a popularización e internacionalización do episodio. Só en lingua italiana foron recenseados, no inicio do século XX, 126 composicións musicais ou baléticas sobre o tema. Da literatura pasou ao cinema e as artes plásticas e deixou profunda marca no teatro de orixén popular.